Hamadi, Aluma ou Salek son algúns dos 10 nenos que pasarán este verán na cidade de Lugo. Outros 11 farano no resto da provincia ata o mes de setembro, que será cando regresen ás súas casas en distintos campos de refuxiados do Sáhara. Desde hai máis de 25 anos, a Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui, en colaboración cos organismos oficiais, ten permitido que centos de nenos de 8 a 14 anos teñan pasado, alo menos, un verán das súas vidas, coñecendo a nosa forma de vivir. Este é unha mostra de solidaridade, unha mostra de que Lugo é unha cidade afable, unha cidade amable, unha cidade solidaria, sobre todo con aqueles países que non teñen as condicións de vida que nos temos e o que pretendemos é que teñan outras experiencias, outras vivencias. E me gusta Lugo aquí, a venir a Lugo. O programa de verán permite aos nenos gozar dunha boa alimentación e asistencia médica ao tempo que evitan as altas temperaturas que soportan nos campos de refuxiados, de máis de 50 graus. Marchan moi contentos. Pode haber algunha excepción, pero, bueno, é unha excepción. Pero os nenos marchan contentos, eles teñen a súa familia ali moi ben estruturada, seus pais, seus irmãos, seus tíos, entonces marchan moi contentos, aparte que levan moitas historias que contar. Unha experiencia enriquecedora da que se benefician tamén as familias de acollida. Mis hijos opinan, bueno, encantadísimos con él. Les cae súper bien, que es muy majo. Claro, falla el idioma, pero por señas, de momento, pues vamos ahí. Pero muy bien, muy bien. Mentres chega o momento de regresar, estes nenos farán o que mellor saben facer: xogar.